Eu sei que ti fuches un día a unha reportaxe, a facer unha reportaxe a casa de Paquita en Vigo, Emilio, e ti chegaches ali co compañeiro cámara, con Martín, non? Era o 2 de xaneiro, eran as 12 do mediodía, nos remetimos con pouco tempo, aquel día chegamos con moita antelación, subimos, dispoñémonos a empezar a gravar. Xa o destino quería que forades con tempo, Emilio. Levábamos 2 minutos na casa, estábamos Martín máis eu no salón e oímos Martín máis eu. Pum! Pero sequísimo e un golpe, ademais, moi forte. Xa reaccionamos, xa vemos, Paquita estaba boca abaixo, inconsciente. Carai. Meu Deus. Mirámonos rapidamente, teléfono, chamamos a emerxencias, bueno, veñen os médicos, Paquita non quería ir ao centro médico, diríxese, en teoría, ás poucas horas o diagnóstico, quedo en contacto con unha das fillas, e a filla dime pola tarde, a Paquita deronlle 2 infartos. Meu Deus, 2 infartos, Emilio. un no momento arriba e outro cando xa vos dirixides cara a ambulancia porque volveu caer. Bueno, pois a verdade é que Paquita ten un Belén na súa casa ben particular, un Belén feito de bonecos. A noso ano pasado chamounos moito a atención e fomos ali gravalo, pero pasou o que ninguén esperaba, Cando chegou o equipo do Hora Galega, e eu estaba contando Emilio, Paquita puxose mal, a Paquita deronlle 2 infartos e foi o propio Emilio o que chamou a emerxencias e salvoulle directamente a vida. Vaya susto e a veces as cousas do destino. O destino, como decíamos aí, querían que o noso equipo de Hora Galega estivera ali ese día. E nos ese día íamos ver o seu Belén, que maravilloso, pasou o que pasou, bueno, pero non pasou nada, que é o que nos importa. E nos hoxe quixemos, agora sí que sí, volver a casa de Paquita e coñecer ese Belén. Que ollo, Paquita diríxese directamente ao alcalde de Vigo e pídelle un baixo porque ten tantas pezas, é tan grande que necesita máis espazo. Pero, sin duda, o máis bonito desta reportaxe é o encontro de Paquita e o noso equipo, directamente os seus salvadores. Hola, Paquita. Xa empezamos. Paquita. Paquita... Que traballiño. Paquita. A ver se me abriu a porta e marchou da casa. Paquita. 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 Ai, Paquita. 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 Ai. Paquita, Paquita. Paquita. Pero Paquita, miña. Hola, cariño. Cuánto tiempo, cuánto tiempo. É que nos aquel día deus a circunstancia de que chegamos 10 minutos antes, que nunca é habitual. Porque se non chegáramos antes... Se estaba ya nas malvas. No me quieren ni allá arriba, tú. San Pedro, cuando me vio, dijo, ¿quién viene ahí? Eso nada, para abajo. Y aquí estoy dando coñazo. Ay, un coñazo, e ahora sí que podemos dicir, con este coñazo armouse o Belén, pero esta vez sí que sí. Armouse literalmente o Belén, que realmente, Paquita, é un paseo por Vigo tamén. Sí, es mi niñez. O sea, é un paseo pola túa vida tamén. Por mi vida. O primeiro de todos son estas mans. Ay, Dios mío, chega artrosis. Paquita, porque todas as figuras que temos aquí... Están feitas por miñas mans. Cantas figuras hai? 230 e tantas. Estou vendo que aquí temos que empezar a pasar por este Vigo de Paquita entrando por un calexón. Sí. O calexón do Chinito. De Callejón, sí, es la calle más estrechita de Vigo. Este es el mercadillo de Collar. Canto che levas a facer de media unha figura? Quanto tempo? Pouco, porque estaba todo... A ver, en San Saixo que facías no inverno? Coser. Que nunha hora facías unha figura? Sí, tranquilamente. Para ti cal é a que máis valor ten, das que están nesta zona? Mi Callejón del Chinito. Ahí me parió mi madre. Entonces, ya los añitos van para arriba y se echa de menos. Como me obvias falar do marisco, que tamén está presente no teu Belén, no teu nacemento? Teño outra cousa que chama moita atención, que é o retrete noso. Ese retrete era o que tiña eu cando era pequena. Mira, o papel que tes aí pendurado era co que limpabades o cu, literalmente. Papel de periódico. Emilio, ven. É a sorpresa. Eu entro sen mirar, miro para arriba porque no... Vale. Paquita! Moitas gracias por incluirnos no teu Belén. Estás aí en la procesión del Cristo de la Victoria. Todo o que acabades de ver,
O Belén feito por estas mans. Todo feito por Todo por mí. as mans salvadoras Todo. de Paquita, porque ao final a salvadora eres ti.